41 minutos sobre las 9 da noche, Xosé Luis Barreiro, moi boa noite. Boa noite. Don Manuel Lago, moi buenas noches, boa noite. Boa noite, Fernando. Bueno, temos aquí a dous dos contertulios máis importantes deste programa de televisión, inspirados por sendos artigos que escribían a pasada semana nas páxinas da Voz de Galicia. Os dous decidimos enfrentalos, plantexar un duelo que non é o amanecer como era habitual, sino o anoitecer máis ben. Antes de nada, para que a xente saiba de que estamos falando, imos ver de onde parte este duelo para tratar de analizar este primeiro ano de goberno de Mariano Rajoy. Esta noche en Vía V tenemos un auténtico duelo de pesos pesados. A un lado, Xosé Manuel Barreiro Rivas, político y politólogo. Al otro, Manuel Lago, economista y sindicalista. Dos expertos, dos tertulianos de primera y dos visiones muy distintas sobre el primer año de gobierno de Mariano Rajoy. El día 22, Barreiro Rivas publicaba en La Voz de Galicia su balance. Bajo el título «¿Y si Rajoy no lo estuviese haciendo tan mal?», hacía reflexiones como estas. Transcurrido un año desde las elecciones, a todo el mundo le entró la fiebre revisora y, confundiendo la estadística con la política, parece haber acuerdo general en que Rajoy es un desastre. Creo que la orientación básica del gobierno de Rajoy, ajuste y consolidación primero, reformas estructurales y financieras después y crecimiento al final, es la adecuada y que buena parte del desastre anunciado no pasa de ser una descripción oportunista de la crisis. El deber de Mariano era explicar bien las cosas, y eso, como es obvio, no ha sabido hacerlo. Por eso pasará a la historia como uno de los peores gobernantes, aunque seguramente nos dejará un país mucho mejor ordenado para crecer y estabilizarnos. Un día después, Manuel Lago publicaba su propio análisis, bajo la teoría de que este primer año de Rajoy es más cabodano que aniversario. Porque no hay nada que celebrar, porque estamos más para el luto que para la fiesta. Son malas o muy malas todas las variables económicas que permiten un balance objetivo de la gestión de Rajoy. Casi peor que lo cuantificable es el estado de ánimo de la ciudadanía, porque parece que una ola de tristeza, de frustración, de miedo ante lo que pueda venir ha inundado el país. Una especie de depresión colectiva ante el empobrecimiento y la desigualdad creciente. Además, está el fraude democrático, porque el PP ganó las elecciones con un programa electoral radicalmente diferente a lo que está haciendo desde el gobierno. Un programa electoral es un compromiso con los ciudadanos. Esta noche, en Vía V exponen cara a cara sus argumentos. Empieza el duelo. Les voy a explicar un poco la dinámica. Como les decía, están sentados en esta mesa Manuel Lago y Xosé Luis Barreiro Rivas. Le vamos a someter a un cuestionario cerrado y van a tener un minuto cada uno de ellos para exponer sus argumentos. Primera pregunta, ¿Rajoy lo está haciendo bien o mal? Xosé Luis Barreiro. Está haciendo bien algunas cosas y mal otras. La sensación es de que lo está haciendo muy mal, pero yo creo que en el fondo está funcionando en la línea en que es necesario para este momento de la economía española. De tal manera que yo creo que vamos a pasar muy malos tiempos con él, pero que vamos a tener, como decía en el artículo que se citó, una herencia razonablemente positiva de asentamiento de la economía española para un tiempo largo posterior. Manuel Lago. Eu creo que está facendo moi mal, non? E que en realidad a súa xestión está sendo un fracaso. Non é exactamente unha opinión, ainda que Barreiro di que non se pode confundir a estadística ca política, e eu o comparto. Os datos objetivos son os que permiten dar opinións. A economía española está en recesión. Cando Rajoy chegou ao goberno medrábamos o 0,9%, agora disminúe o PIB o 1,6%. Dende que Mariano Rajoy é presidente se destruíron en España 830.000 postos de traballo. O número de persoas en paro aumentou en 800.000, estamos a pique de cruzar ese umbral terrible dos 6 millóns de desempregados e, ademais, fracasou no tema da consolidación fiscal, porque o déficit público en España se sigue sin corregir e a débeda pública que a que financia ese déficit medrou en 90.000 millóns de euros desde que ele é presidente. Por lo tanto, os datos objetivos demostran que a súa xestión económica é un absoluto fracaso. Argumentos de Manuel Lago. Vamos con la segunda pregunta, que es la siguiente. ¿Hay un lado positivo en esta crisis? Manuel Lago. Ninguno. Ninguno porque esta non é unha crise normal do ciclo capitalista, que hai fases de expansión e fases de recesión no que se asustan algúns excesos
que a competencia entre empresas ou países serán cíclicamente. Non estamos diante deso, estamos diante de algo moitísimo máis preocupante. Está habendo unha auténtica revisión do modelo social europeo, do capitalismo del rostro humano, dunha sociedade máis igualitaria, con persoas con dereitos e con bons salarios, que está sendo revisada de un sector radical. E, polo tanto, esta non é unha crise normal da que se produzcan axustes que Schumpeter decía que permitían que o corpo do capitalismo revivira, todo o contrario. É unha crise terrible, porque non só estamos sufrindo hoxe durísimas consecuencias, sino que sabemos que cando saíamos da crise imos estar en peores condicións das que entramos. Por lo tanto, é unha crise que non ten ningún aspecto positivo. Xosé Luis Barreiro? Eu estaría algo de acordo con Manolo Lago, se a historia empezara fai 2 ou 3 anos, pero esta historia é moito máis bella. E, por tanto, eu creo que efectivamente estamos na línea de Schumpeter. Estamos en este momento reaxustando unha serie de desaxustes do sistema que durante moito tempo resolvimos mediante un procedimento de transferir ás xeracións futuras ou a tempos futuros, nosos tempos, a maior parte dos problemas mediante un sistema de endebedamento e, por tanto, de gasto entolecido dos sectores públicos e privados, naturalmente meténdonos todos na responsabilidade dese feito, uns máis que outros, pero meténdonos todos. E, por tanto, eu creo que é absolutamente imprescindible que unha crisis nos faga razonar. E creo que unha das cousas peores que estamos facendo é facer unha lectura equivocada da crisis, que é a que provoca, desde o meu punto de vista, ese aburrimento ou esa sensación de decaimento que se está generando na sociedade, porque a sociedade ten a idea de que estamos ante sacrificios inútiles, cando eu creo que son sacrificios útiles. Bueno, esta era la segunda pregunta. La tercera, prácticamente relacionada con la anterior. ¿La política de ajustes dará frutos? Y si es así, ¿cuándo, Xosé Luis? Vamos a ver, cando este axustado, eso sí que está perfectamente establecido. O día que este axustada a economía ou casi axustada, empezará a dar froitos positivos. Cando será eso? Eu estou bastante de acordo con que non será antes de 2014, é dicir, que o ano 2013 ainda será un ano de axuste importante e de axuste duro, e, por tanto, con todas as variables ás que se refería antes Manolo, decaendo, por tanto, é posible que teñamos máis paro, que teñamos máis dificultades para o financiamento dos servicios, etc. Pero estou convencido de que ese tema se habrá terminado seguramente ao paso de un ano e algo, e o exercicio de 2014 debería de ser o principio de unha recuperación que, porque é dunha enfermedade grave e con tratamentos de choque moi fortes, non será rápida tampouco, pero creo que sí xa será continua a partir de entonces. ¿La política de ajustes dará frutos? A política de ajustes, a política de austeridade nos leva directamente ao fracaso. Hai unha expresión que se chama austericidio, morte por austeridade. E eu creo que esa política non só non provoca elementos positivos nin en España nin nos países do sur de Europa, sino que, ademais de facernos sufrir, nos leva a ese fracaso. E esa política vai mudar en canto a recesión chegue a Alemania, que non vai tardar moito, e en canto se produzcan as eleccións alemanas. Sairemos da crise dun xeito máis rápido cando esa política se mude. O que explica a crise española son 3 elementos: a crise financiera internacional, a explosión dun modelo especulativo, financiero e inmobiliario, a crise do modelo de acumulación de crecemento da economía española, e o que agrava toda a crise é a política de austeridade que ven imposta dende Alemania, que é executada polo goberno de Zapatero primeiro, polo goberno xa con fruición de Rajoy despois, que o que fai é agravar a crise. Por lo tanto, non é esperable hasta máis alá do 2015 que poda haber unha reactivación da economía, e non gracias, sino a pesar de a política de austeridade. Bueno, pues la cuarta pregunta. ¿Había otras opciones? Dende logo, o único. De feito, hai un consenso mundial en contra de Barreiro e de Merkel, que son os que defenden a posición contraria, non? O Fondo Monetario Internacional, que é unha institución que defendeu sempre a ortodoxia do capitalismo. O presidente do país máis poderoso do mundo, Obama, e os seus asesores, os premios Nobel de Economía, a Confederación Europea de Sindicatos, hasta Mariano Rajoy,
dende logo Monti e Hollande están defendendo un modelo distinto de como enfrontarse á crise e que se chocan todos eles contra a ortodoxia neoliberal extrema afectada polas súas creencias religiosas, non, de que é necesario o castigo para redimir os pecados dun supuesto exceso de gasto público que ten Merkel. Existe unha alternativa distinta que está formulada no pensamento económico, que está sendo levada adiante, por exemplo, por Obama, que demostrou que é posible sair da recesión e xerar emplego utilizando unha política monetaria e fiscal distinta, donde a expansión sexa o objetivo, porque o que se busca é que as persoas teñan emprego. Xosé Luis, había outra opción? Bueno, eu creo que hai matices dentro da opción, pero que non había outra opción. En primer lugar, eu creo que hai que distinguir clarísimamente os que estamos construindo unha unidade monetaria dos que non a están construindo. Por tanto, é lógico que en outros sitios poida haber resortes que nós non teñamos, e que non debamos aplicar se non queremos matar a Unión Monetaria antes de nacer. En segundo lugar, Obama non está demostrando nada, quere o demostrar, pero por ahora non o ten demostrado. A economía americana, digámoslo dunha vez, non vai millor que a europea. E eu creo que, en cambio, se está metendo nuns problemas a medio plazo de extraordinaria gravedade e extraordinaria importancia. Por lo que se refire a Monti e a Hollande, desde logo, están defendendo outra política, pero están aplicando esta. Están aplicando, ademais, con extraordinaria fortaleza. É porque o están facendo, entre outras cousas, porque para que outra política sexa posible hai que buscar unhos recursos que neste momento non existen se non se volve justamente os mesmos errores que provocaron esta situación. E, por tanto, como decía Schauble, é un error ir buscar o remedio onde está a enfermedade. Bueno, pois, quen ten a culpa da situación actual, Xosé Luis? Bueno, pois eu creo que, a ver, como di o Catecismo do Labrego polo sexto mandamento, quen peca contra o sexto mandamento, por vellos e mozos todos puxemos a mão nela algunha vez, non? E eu creo que é un tema de largo recorrido no que efectivamente hai, primeiro, un desorden financiero importante no que os bancos sacan proveito, e que, por tanto, son en parte responsables deste proceso no que ahora estamos. En segundo lugar, había institucións que debían de corrixir e vigilar esa situación e non a vigilaron. E incluso gobernos que tiñan que haber feito políticas de choque en contra desa situación e non a fixeron. E finalmente estamos os ciudadanos que utilizamos esas posibilidades de unha maneira moi importante e tomando moitísimas decisións que siguen sendo libres esas decisións, aínda que moitas veces as disfracemos de unha certa obligación á hora de tomalas. Tomámolas porque quixemos e participamos, por tanto, na formación das burbullas que nos puxeron aquí. Bueno, por repetimos a pregunta, Manuel, quen ten a culpa da actual situación? Eu sintetizo en 4 culpables. Primeiro, o triunfo do neoliberalismo nos anos 80 con Reagan e Thatcher, que se dedicaron a desfiscalizar o Estado, a cambiar as reglas de xogo, a permitir unha globalización sin normas e a intentar mudar as relacións entre traballadores e empresarios. En segundo lugar, o capitalismo financiero internacional desregulado. Esta crise non se pode esquecer que naceu, asomou cas hipotecas subprime de Estados Unidos, que demostrou que o sistema financiero internacional estaba cheo de produtos tóxicos, de lixo, que cando agromaron provocaron unha crise dentro da economía real. O terceiro, eso bateu contra un modelo que tiñamos en España especulativo, que tiña dúas responsables, o sistema financiero español e a promoción inmobiliaria, ca complicidade dos gobernos. E nesa situación, do que existen estes 3 elementos centrais, actúa as políticas de austeridade impostas pola Unión Europea e aplicadas polos gobernos de España que agravan esa situación. Por lo tanto, estes 4 serían os responsables da terrible situación na que nos atopamos. A sexta pregunta sería, estáse a facer unha descripción oportunista e demagóxica da crise? Absolutamente. Na miña opinión, gran parte do problema empeza cando se fai un relato falso da crise, non? Si o diagnóstico é o que eu acabo de facer, habría que actuar de outro xeito. Por exemplo, como dixo Sarkozy, reformando o capitalismo, establecendo normas e reglas que impidan ese predominio do capital financiero, correxindo os defectos do modelo de crecemento da economía española, etc. Cando que se fai unha lectura de que o problema é un exceso de gasto e que os cidadáns vivimos por encima das nosas posibilidades
e, polo tanto, a lectura, si esa é a lectura e o diagnóstico demagóxico, a política que se aplica é de reducir o gasto público, da austeridade, de facernos máis pobres porque somos ricos demais, etc. Por tanto, sí que existe ese diagnóstico, ese relato equivocado de cal é a orixe da crise, do cal se deriva esa política errónea que nos está levando ao suicidio. Descripción oportunista e demagóxica da crise? Eu creo que sí, pero por razóns completamente distintas ás que utiliza Manolo Lago. Digo que sí que hai esa descripción porque eu creo que se está dando unha sensación de un certo voluntarismo liberal, por decir de alguma maneira que gobernan para fastidiar, como se non tuveramos ningunha razón para tomar as medidas e tuveramos claramente, como acaba de decir el, unhas posicións alternativas, como se o crecimento se pudera decidir sin inyectar recursos e como se a inyección de recursos que non existen e se fabrican fora inocente na evolución dos fenómenos económicos. Pero eu creo que xa que invocaches ao principio a idea de que a política non é a estadística compartindo, pero dicindo hai algúns elementos estadísticos que hai que ter en conta, non se pode negar que neste momento a situación financiera de España é catastrófica en términos empresariales e de quiebra. E, por tanto, desde esa perspectiva, hai que resolver ese problema. E ese problema non se pode resolver aumentando a bola de neve e facendo que medre cada vez máis hasta que estoure e empecemos outra vez. Eso sería unha responsabilidade. Por tanto, eu creo que a estadística que pode valer para unha cousa tamén vale para outra, para reconocer que neste momento temos unha situación financiera insostible. Bueno, imos pola sétima pregunta. Cal foi o peor goberno da democracia en España? Bueno, eu creo que eu teño un para mí moi claro, non? Pero en todo caso, claro, hai que apuntar neste momento que non é solamente por cuestións económicas as que estou contemplando, é máis, casi diría que excluyo as cuestións económicas para facer esta afirmación tan contundente. Para min o peor goberno de España é o segundo goberno de José María Aznar. E creo que o da maioría absoluta. E creo que é o peor goberno, primeiro, porque está na base deste proceso, está na base de todos os movimentos especulativos e de os principales nacimentos da burbulla inmobiliaria, pero eu creo que tamén se adireu a un modelo de política internacional que estaba pensando sempre en que a reestructuración do sistema vería por unha vía catastrófica, bélica ou dese estilo. E, por tanto, púxose sempre do lado dos belicistas e eu creo que estuvo a punto de conseguilo. E, por tanto, creo que ese é un risco extraordinario que España non debe de volver a correr e creo que foi necesaria unha restauración moral da política interna que me parece que debería de servir moito de aviso para todo canto nos poida suceder no futuro. Bueno, pues trasladamos a mesma pregunta a Manuel Lago. Cal foi o peor goberno da democracia en España? Pois por unha vez, vou estar completamente de acordo con José Luis, eu creo que ese goberno de maioría absoluta, o segundo goberno de Aznar de maioría absoluta, foi o peor, sin ninguna dúbida, por estes elementos que di el. É certo que gobernou 4 anos, non? E se lle damos 4 anos a Mariano Rajoy, igual é quen de empatar en grado de maldad co goberno de Aznar. O mellor? Felipe González. Eu creo que o mellor goberno, o mellor presidente, o mellor goberno que hubo en España foi o Felipe González do ano 82. Eu non lle votei, non o digo por eso, eu votaba a Izquierda Unida, pero, bueno, en ese momento non había Izquierda Unida, o Partido Comunista, pero Felipe González e o goberno de Felipe González do ano 82 eu creo que foi un goberno ben dirixido, formado por persoas moi cualificadas nos seus ámbitos de actuación, que trouxe un proxecto de modernización ao país e a máis xerou, bueno, montouse nunha ola de optimismo e de ganas de cambiar o país que foi moi ilusionante. Sin unha dúbida, o goberno do ano 82 foi o mellor que hubo en España. Bueno, pois trasladamos a mesma pregunta a Xosé Luis Barreiro. Cal foi o mellor goberno da democracia en España? Vou facer unha pequena trampa porque vou decir dous. E vou decir dous porque eu sei que o primeiro, seguramente máis que goberno, habría que ter como un contexto de un goberno ou como unha conditio sine qua non para que o resto da democracia funcionara. Creo que o mellor goberno, nun sentido xenérico, foi o de Adolfo Suárez, que foi o que fixo posible a transformación de España nunhas condicións extraordinarias desde unha dictadura a unha democracia. E el ten moito que ver nesta cuestión personal e, por tanto, vale a pena mencionar o seu nome nunha resposta deste tipo. Se falamos xa de gobernar dentro da democracia, é dicir, coa democracia consolidada e gobernando dentro dela, eu estou de acordo en que as dúas primeiras legislaturas de Felipe González foron as millores da democracia.
aínda que a última, me parece que foron 4, pero 2 cortadas, non? A última creo que está entre as peores. E, por tanto, desde ese punto de vista, que quede todo sinceramente dito. Vamos voltar ao goberno de Mariano Rajoy. Era necesario recortar en educación e sanidade? Se se cree nas políticas de axuste, sí. Porque non hai posibilidade de ir a un axuste tan importante recortando onde non se gasta. Solo se pode aforrar onde se gasta e, por tanto, os recortes solo se poden facer onde está a inmensa maior parte da inversión do Estado de Benestar. Eso é a educación, eso é a sanidade, eso son, en certa medida, tamén algúns servicios sociales e puderan ser en algún momento as pensións. Dentro de todo isto podíase xogar de outras maneiras, pudose haber recaudado máis, pudose haber establecido unha incidencia distinta na sanidade ou na educación ou nas pensións ou nos servicios sociales, pero eu creo que a idea de que se podía haber salvado, que era unha idea das que decía Zapatero, que se podía salvar todo o modelo de benestar sin tocarlle a él e, sin embargo, axustar as contas do Estado, era imposible. Eu creo que ainda sigue caendo algo nesta manía o goberno actual, que ainda nos queres convencer de que hai cousas que poden permanecer sin ir a un axuste duro. Julio Sequeiro sempre insiste nese punto e eu estou bastante de acordo con ele en que se a política é axustar, hai que axustar onde se gasta. Manuel? Pues eu creo que efectivamente esos son gastos que debían haberse, non debían ser producidos recortes nesta área. E eu queda pé para unha frase que eu comparto, que esta crise é unha estafa, non? O que estamos vendo é unha estafa no sentido que está sendo aproveitada en gran parte polos que xeraron esta crise para impoñer o seu modelo social, o seu modelo de xestión. O que está ocurrindo nas movilizacións da sanidade pública madrileña é evidente, non se trata só de que haxa un problema de recursos públicos, sino que existe a vontade decidida por parte da dereita económica e a dereita política que está ao seu servicio de cambiar o modelo sanitario e educativo que teñamos neste país. O que está facendo a Comunidade Autónoma de Madrid é a punta de lanza dun cambio de modelo de privatización da sanidade pública que conta co rechazo de todos os profesionales públicos e posiblemente toda a persona informada, porque nós tiñamos posiblemente un dos mellores sistemas sanitarios do mundo, adicando unha porcentaxe moi pequena en termos comparados do noso PIB, e, por lo tanto, éramos enormemente eficientes. Con poucos recursos tiñamos unha sanidade moi boa, e agora o que se intenta é levar a sanidade ao ámbito do negocio privado. Bueno, imos a pregunta número 10, algo do que se ten falado moito. Tivo Rajoy a intención en algún momento de cumplir o seu programa electoral? Eu na cabeza de Mariano Rajoy non me podo meter. Non te atreves? Non me atrevo. Pero eu teño unha incertidumbre enorme, non? Vou dicirlo con palabras duras. Mariano Rajoy, cando era candidato e dixo o que dixo, ou era un irresponsable ou era un mentiroso. Un irresponsable no sentido de que o dirixente do principal partido da oposición que goberna moitas comunidades autónomas, que sabía dende facía un ano que iba a ser primeiro ministro, que iba a gobernar este país, tiña que saber do que falaba. E se falaba sin saber, era un absoluto irresponsable. E a outra alternativa é casi peor, porque sería un mentiroso. O sea, se Mariano Rajoy de verdade sabía cal era a situación da economía española, en esa situación dixo que non hacía falta recortar gasto en sanidade e educación, que non iba a abaratar o despido, que non iba a subir os impostos, que a súa presencia no goberno iba a baixar a prima de risco e que España non tiña ningún problema. Para decir todo eso, se non era un irresponsable, é un mentiroso. Eu teño dificultades para elegir con que descalificativo quedar. Eu vou intentar, estou bastante de acordo co que acaba de decir, e, por tanto, vou intentar resolver o que el non resolveu, entre esa disyuntiva a ver cal é. Eu estou convencido de que, cando Mariano Rajoy estaba facendo a campaña electoral que fixo, e que aquí temos dito moitas veces, eu teño insistido moitísimo neso, se estaba poñendo minas no seu propio camiño, era por ignorancia, ou, se queremos decirlo na palabra de Manolo, por irresponsabilidade, porque non se lle estaba informando do estado da situación e era a súa obligación sabelo. E unha oposición ten resortes suficientes para conocer o estado da situación e, por tanto, para non facer este tipo de políticas. Pero eu estou convencido de que esa é a resposta. Eu creo que tan pronto chega ao goberno,
na primeira semana ou se dá conta ou descabalgan inmediatamente da idea de que non é en absoluto posible manter aquela entelequia que se fixo durante a campaña electoral. E, por tanto, creo que desde que está na Moncloa non tuvo ninguna intención, é imposible aplicar o seu programa. Bueno, pois imos pola antepenúltima pregunta. Está Rajoy contando a verdade aos españois e explicando adecuadamente as súas decisións? Vamos a ver, non. Está contando a verdade, pero mal contada. Está explicando algo, pero casi sempre querendo establecer unha disculpa e salíndose constantemente das propias normas que ele está tomando. É absolutamente necesario que un goberno se implique no que está facendo. A razón dun goberno é resolver problemas gobernando. E, por tanto, cando toma unha decisión, por dura que sea, se el pensa que é adecuada, debe de estar de acordo con ela. A ver, é como aos médicos ciruxáns non lle gusta estirpar o bazo, pero se o teñen que estirpar non pode dicir bueno, eu tuve no que estirpar cando me mandaron, pero eu non estou de acordo con estirpalo. Ten que estar de acordo con esa medida. E, por tanto, eu creo que se ten que comprometer nas medidas que está tomando e tenas que explicar con intelixencia e supoñendo que os que escoitamos esa explicación tamén somos intelixentes, non? E despois eu creo que en términos generales no proceso de información está cometendo errores de bulto de extraordinaria gravedade. Pois Manuel Lago. Estou no fundamental de acordo con José Luis nesta ocasión. Creo ademais que entraron nunha deriva el e o seu goberno comunicativa que é un tremendo error, porque están dicindo xa que hai brotes verdes e que a situación da economía española vai mellor, cando todo o mundo sabe que imos seguir caendo no pozo en todo no 2012, dende logo, pero no ano 2013. Eu creo que hai dúas actuacións de Mariano Rajoy, dúas imaxes que valen por as palabras de José Luis e as miñas. A primeira é cando no Senado, logo dunha intervención, salía polos pasillos do Senado, os periodistas lle foron a preguntar por algo importante nese momento e el puso cara de tolo, deu media volta e se marchou correndo polos pasillos. E a segunda, xa pasaron 6 ou 7 meses, cando os primeiros pasos do rescate da banca española, dixo aquelo un sábado pola tarde, xa mañei o tema da banca española, marcho para ver o partido de fútbol cos deberes les soltos. Pasaron 9 meses e os cartos siguen sin estar. Ese é Mariano Rajoy. Quedan dúas preguntas nada máis, estamos falando de pronósticos. Como vai estar España dentro dun ano, Manuel? Peor. Utilizando as estatísticas, en este caso na previsión de cifras, eu creo que España estará en recesión no ano 2013, non do 1,6, 1,7 que estaremos no ano 2012, pero estaremos en recesión. Creo que superaremos esa terrible cifra dos 6 millóns de desempregados e creo que continuará o proceso de deterioro dos servicios públicos e de empobrecemento xeral da poboación. Creo que a medicina da austeridade que nos van a seguir aplicando, alo menos hasta que sexan as eleccións alemanas, vai provocar un deterioro profundo das condicións de vida e de traballo dos cidadáns, que ademais, e aí disinto con José Luis, non sirven para nada, sino para agravar ese dolor aínda máis a situación económica e as dificultades para sair da crise. Por lo tanto, dentro de un ano imos estar bastante peor do que estamos agora. Pois, José Luis, como vamos a estar dentro de un ano? Como estamos facendo profecías, se vou facer unha primeiro. As eleccións alemanas non van influir para nada na marcha da economía europea. Gane as Merkel ou perdas. A economía europea vai a seguir exactamente polo mesmo sitio, porque a economía alemana, primeiro, non está sola, xenera unha maioría no seno da Unión Europea, e non pode dar un xiro ahora mismo e deixar a tarefa sin terminar. Por tanto, eu creo que é inútil esperar eso. Segundo, voume atrever a decir as cousas con unha contundencia extraordinaria porque falamos nun minuto. Eu creo que os indicadores económicos estarán notablemente peor o ano que ven e a economía española estará notablemente millor. Parece unha contradicción, pero non é, porque os procesos de arranxo, como estamos volvendo un pouco aos exemplos da medicina, hai veces que un está mal porque está nun proceso encarrilado de cura. E por último, unha cousa que creo que é necesario dicir, falamos demasiado como a Unión Europea como impoñedora de medidas. Temos que recordar que estamos nela voluntariamente e que somos parte dos que toman as medidas. Falábamos de pronósticos a curto prazo, un ano, así que a última pregunta, como vai estar España dentro de 5 anos?
Non tan ben como estuvo, pero moitísimo mellor que agora. Non tan ben como estuvo, habría que matizar, porque o último tempo que pasamos moi ben, xa non estábamos ben, estábamos ao revés de agora, con uns indicadores fantásticos e unha economía fatal, a proba é a onde viñamos caer. E, por tanto, eu creo que cando pasen 5 anos, que é un tempo suficiente, xa se pode facer a afirmación, España estará crecendo, haberá salido da crisis, pero eses 5 anos aínda non habrán sido seguramente o suficiente, o gallá me equivoque nesto, para recuperar os indicadores fundamentales, especialmente os sociales, es decir, haber traído paro o 8 ou 9%, xa non me quero poñer en cifras maiores que esa, haber, digamos, reposto a capacidade de crédito que temos, haber reposto as empresas en funcionamento, ter millorado todo o sistema de competitividade. Creo que todo eso iráse traballando, pero dentro de 5 anos ainda non teremos logrado a situación anterior á crise. Bueno, pois 5 anos, como vamos a estar? Eu estou de acordo co que dixo Xosé Luis, e engadaría dúas cuestións máis. Primeiro, se non o impedimos, imos perder nesta crise tantos dereitos individuais e colectivos como traballadores e como cidadáns que nos costará moito recuperalos, non? Porque esta é unha crise que pretende quitarnos unha gran parte desos dereitos, que está sendo utilizada para quitar esos dereitos. En segundo lugar, creo que estaremos con un goberno distinto do Partido Popular. Haberá un goberno que sexa levado pola xente a gobernar, un ou varios partidos que sexan levados a gobernar para deixar atrás esta política de austeridade e de recortes, que se terá que esforzar moito en avanzar nesa liña de recuperación. E beso ás empresas e aos traballadores deste país, que son a forza fundamental para o benestar e o crecemento, esforzándose en recuperarse da desfeita nas súas relacións que esta crise está provocando. Bueno, pues esta última pregunta era un juego que queremos plantearle esta noche a Manuel Lago y a Xosé Luis Barreiro, inspirados por esos artículos de contenido tan distinto que publicaban, como decíamos la semana pasada, en las páginas de La Voz de Galicia. Vamos a hacer una pequeña pausa, vamos a continuar con vosotros en esta ocasión para hablar del gran asunto del día, que son las elecciones catalanas. Enseguida volvemos otra vez, pero vamos a hacer esa pequeña pausa. Les dejo con un poco de Dulce, tarta móvil. Confitería Chana la fundan hace 30 años nuestros padres y abuelos, y ya desde un principio la gente nos pedía que le acercáramos las tartas a casa o al restaurante. Eso nos dio la idea para crear Tarta Móvil y dar un servicio que nadie tenía. Nuestra línea de negocio se trata en aprovechar las nuevas tecnologías, como las redes sociales o Internet, para exponer nuestros productos. A través de nuestra página web, cualquiera, donde esté, puede echar un ojo a nuestros productos, ver las novedades, hacernos consultas, incluso hacer encargos. Desde un principio, la decoración que elegimos para nuestro local fueron nuestros propios productos. Quisimos hacer una gran exposición donde el cliente, cuando entra, puede ver todas las cosas que hacemos, ordenadas por categorías, de tartas de cumpleaños, tartas infantiles, bodas, bautizos, y además disponemos de catálogos y un trato muy personal para ayudar al cliente a elegir su tarta. Intentamos hacer que cada tarta sea original, única y divertida. Una de las tartas que más éxito está teniendo es la tarta de Monster High. Casi todos los días nos llama alguien de Barcelona o de Madrid para preguntarnos por la tarta, que la han visto en la web. El perfil de clientes suelen ser mujeres, de todas las edades, pero con un carácter actual y elegante. Nosotros valoramos las tartas por tamaño y por sabor.
De esa forma, cualquier persona puede ver desde nuestra web cuál es la tarta que mejor se adapta a lo que están buscando y en todo momento van a saber cuánto les va a costar. A Tartamóvil hay que venir porque el conjunto de la calidad y el servicio son muy buenos. Nuestro compromiso con el cliente es muy grande. Todos los fines de semana prueban nuestros postres miles de personas, entre bodas y tartas de cumpleaños y comuniones, etc. Y todos no pueden estar equivocados.